Jacobo Pérez Gulín xa é o novo alcalde de Caldas. Esta mañá tivo lugar a sesión de investidura do socialista logo da renuncia de Juan Manuel Rey hai uns días. Gulín convértese no cuarto alcalde da democracia no municipio. Esta mañá estivo arroupado polos seus predecesores no cargo e compañeiros de partido. Que tal saudos o novo alcalde prometeu honestidade e transparencia na súa xestión. De contado, escoitámolo. Antes, outras novas do día. Cruzamento de declaracións entre o vicepresidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde da cidade polo proxecto de Santa Clara. Rafa Domínguez deixa caer que o goberno local está retrasando a concesión da licenza para a reforma do convento para prexudicalo a él politicamente. Lores, o alcalde, pola súa banda, lembra que Patrimonio da Xunta solicitou unha serie de catas en Santa Clara e que mentres non se fagan eses traballos non se pode dar a licenza. A Xunta formaliza o contrato para executar as obras do novo centro de saúde de Vilagarcía. A actuación foi adxudicada por máis de 17,8 millóns de euros a unha unión temporal de empresas. Segundo os cálculos do goberno galego, os traballos previos para a execución das novas instalacións comezarán a finais de xaneiro, co obxectivo de iniciar as obras no mes de febreiro. A Consellería do Mar propón ás confrarías a posibilidade de pechar os bancos de libre marisqueo ante a perda de interese dos mariscadores. Dende o Pósito de Rianxo considera unha falta de respecto que responsabiliza o propio sector da precaria situación en que se atopan os bancos ante a falta de medidas para a súa rexeneración. Este ano os Reis Magos van ser moi madrugadores. Sí, porque as súas majestades iniciarán ben cedo o seu percorrido polas Rías Baixas o vindeiro 5 de xaneiro. Unha das súas primeiras paradas vai ser a Pobra do Caramiñal. A partir das 10:30 da mañá van percorrer todas as parroquias do municipio en vehículos descubertos. Xa pola tarde desfilarán na cabalgata polo centro urbano. E hoxe nas novas tamén estaremos na casa de Francisco Martínez. Este veciño de Ribadumia ten un Belén que non deixa de medrar. Este ano incorporoulle novas figuras en movimento e tamén o seu propio sistema solar, con sol, a lúa e tamén estrelas. Pola súa casa están pasando estes días multitude de veciños e curiosos. E completamos portada cun suceso acontecido nas últimas horas en Rianxo. Unha persoa faleceu logo de quedar atrapada entre a cama e o armario. Ata o seu domicilio na rúa Punta Fincheira desprazáronse efectivos de emerxencia. Cando chegaron, a víctima estaba en parada cardíaca. A pesar das manobras para reanimalo cun desfibrilador, non se puide evitar o seu falecemento. Imos comezando as novas do día. Jacobo Pérez Gulín é xa o novo alcalde de Caldas. Esta mañá tivo lugar a sesión de investidura do socialista logo da renuncia de Juan Manuel Rey hai uns días. Gulín convértese no cuarto alcalde da democracia no municipio. Esta mañá estivo arroupado polos seus predecesores no cargo, compañeiros de partido e veciños. O novo alcalde prometeu honestidade e transparencia na súa xestión. Jacobo Pérez Gulín tomou posesión hoxe como cuarto alcalde da democracia en Caldas de Reis. O socialista recibiu o bastón de mando de Juan Manuel Rey, o que foi rexedor da vila nos últimos 18 anos, cos outros dous alcaldes do concello, Adolfo Abalo e José María Tobío, como testemunhas. O socialista foi elixido cos 5 votos a favor do seu partido e os 2 do BNG. Prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde do concello de Caldas de Reis con lealdade ao Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Nunha teiga do Salón de Plenos, na súa primeira intervención como alcalde, prometeu honestidade e transparencia na súa xestión. Comprométome a exercer esta alcaldía con honestidade, transparencia e dedicación, valores que levo gravados gracias ao exemplo dos meus pais. Eles ensináronme que o traballo incansable, a integridade e a empatía son a clave para superar calquera reto. Eses principios que sempre guiaron a miña vida serán tamén a base de cada decisión que tome ao servicio deste concello. E avanzou que por diante Caldas enfrontase a grandes retos. Mellorar os servicios públicos, impulsar o desenvolvemento económico sostible, promover a nosa cultura e reforzar a participación activa da nosa veciñanza na construción dun futuro compartido. Gulín tivo tamén palabras de agradecemento pro alcalde saínte. Dixo que era un dos responsables de que el hoxe estivera ali e que o seu compromiso con Caldas ao longo dos últimos 30 anos é un exemplo para todos. O teu compromiso inquebrantable ao longo de 30 anos, os últimos 18 como alcalde, é un exemplo que nos inspira a todos.
Hoxe, co teu paso ao lado, demostras unha xenerosidade e unha humildade que trascenden o ámbito político, poñendo sempre o futuro de Caldas por ribo de calquera interese persoal. Tamén tivo palabras de recoñecemento para Juan Manuel Rei, o líder do BNG, que foi o encargado de presidir esta sesión extraordinaria como alcalde ata a elección do socialista. Juan se vai como un alcalde que traballou durante 30 anos por este concello e que deu o mellor de si mesmo, cos seus acertos e tamén os erros, que tamén os houve, Juan, e ele é consciente, pero penso que hoxe é de recoñecer os acertos máis que os erros, non? Na sesión deuse conta tamén da renuncia de Juan Manuel Rei a súa acta como concelleiro, pechando así 3 décadas de actividade política no consistorio. No seu lugar entra Luís Ares, seguinte na lista do PSDG. Dimite a concelleira do BNG da Illa de Arousa, Laura Castro. A concelleira de Servizos Sociais, Igualdade, Xuventude e Cultura renuncia por motivos estritamente persoais. A nacionalista formalizou este luns a súa decisión ante a Asamblea Local do BNG. A súa saída do goberno local e da Corporación Insular será efectiva logo do pleno ordinario que se vai celebrar este vindeiro venres, día 3 de xaneiro. O seu lugar vai ocupar Manu Otero, o seguinte na lista do bloque. É graduado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago e traballa nun instituto de Cambados. Vaise converter no responsable das áreas de Cultura e Xuventude. Nun comunicado, o BNG da Illa agradece o traballo feito por Laura Castro no ano e medio que formou parte do Executivo bipartito. Din que co seu esforzo e dedicación deixa as bases para unha nova xestión municipal nas áreas que desenvolveu. Cruzamento de declaracións entre o vicepresidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde da cidade polo proxecto de Santa Clara. Rafa Domínguez deixa caer que o goberno local está retrasando a concesión da licenza para a reforma do convento para prexudicalo a él políticamente. Algún mal pensado podría pensar que Lores quiere retrasar la licencia de Santa Clara para perjudicarme a mí políticamente, y eso sería un error. Retrasar la licencia de Santa Clara no me perjudicaría a mí. Sería perjudicar a los pontevedreses y por eso le pido altura de miras y que trabajen para dar la licencia a Santa Clara de una vez. E o alcalde da cidade responde cargando contra Rafa Domínguez e a súa capacidade para liala, dixo. Lores lembra que Patrimonio da Xunta solicitou unha serie de catas en Santa Clara como paso previo á concesión desa licenza. O rexedor apunta que a licenza para esas catas concedeuse o pasado xoves nun tempo récord e que, mentres non se fagan eses traballos, non se pode dar a licenza para rehabilitar o convento. Entón, claro, o señor Domínguez ten, como che vou a decir, pois, demostrada a súa capacidade de liala. Eso teno demostrado por activa e por pasiva. Ahora só lle falta que demostre a súa capacidade pois, de xestionar algo e de avanzar. Patrimonio dice, previamente a dar un informe favorable para ese proxecto, hai que facer máis catas, concretamente 11 máis. E esas catas tenas que facer a Diputación e ten que pedir permiso municipal para esas catas. Ese permiso se lle dou en 25 días. Tempo absolutamente récord. Cando se fagan as catas, cando haxa un informe, se mandarán a Patrimonio e Patrimonio dirá que pola súa parte non hai ningún problema para dar a licencia. Pero nós non podemos dar a licencia sin un informe favorable de Patrimonio. E Patrimonio dixo expresamente que non se pode dar a licencia mentre non fagan 11 catas máis. A Xunta formaliza o contrato para executar as obras do novo Centro de Saúde de Vilagarcía. A actuación foi axudicada por máis de 17,8 millóns de euros a unha unión temporal de empresas. Segundo os cálculos do goberno galego, os traballos previos para a execución das novas instalacións comezarán a finais de xaneiro, co obxectivo de iniciar as obras no mes de febreiro. As novas instalacións ocuparán unha superficie de 8.300 metros cadrados e terán forma de dobre U, xerando ademais dúas prazas. O futuro edificio de 2 plantas albergará 18 consultas de Medicina Xeral, 17 de Enfermería, 6 de Pediatría e 5 de Enfermería Pediátrica, entre outros servizos. Ademais, por outra banda, a Consellería de Sanidade licitou a redacción do proxecto de construción do novo Centro de Saúde de Meis. Xa foi publicado no portal de Contratos Públicos de Galicia por un importe de algo máis de 140.000 euros. As empresas interesadas poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro día 13 de xaneiro.
E seguimos con máis proxectos, neste caso nas estradas, porque a Deputación de Pontevedra pon en marcha a contratación das obras de mellora da estrada entre Piñeiro e Arcos, no concello de Cuntis. O Goberno provincial acaba de darlle luz verde a ese expediente. A actuación ten un orzamento de máis de €500.000, financiada íntegramente polo organismo provincial. Vanse a desenvolver as actuacións nun tramo de 3,4 kilómetros. Instalaremos unha nova capa de rodadura, solucionaremos os actuais problemas de filtracións de auga, renovaremos a sinalética, construiremos novas cunetas e, ademais, habilitaremos zonas peonís donde colocaremos lousas hidráulicas para completar as beiras rúas que hai na actualidade. O obxectivo é mellorar a seguridade e a funcionalidade desta vía promovendo unha mobilidade segura e adecuada para a cidadanía. Será, en definitiva, unha posta a punto total que vai a marcar un antes e un despois nesta estrada. E da crónica estrictamente política, o PP da provincia de Pontevedra escolleu Vila García para celebrar a súa xunta directiva. A reunión tivo lugar no Pazo da Golpilleira. Ademais de polo presidente provincial Luís López, o encontro estivo encabezado polo presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda. O líder dos populares galegos fixo balance do que deu de si este 2024 na provincia de Pontevedra, salientando o traballo de López á fronte da Deputación e tamén poñendo en valor o traballo feito nos 27 dos 61 concellos da provincia que gobernan. Rueda tamén quixo facer fincapé no excelente traballo, dixo, que está realizando o Grupo Municipal do PP en Vila García. Pola súa banda, o presidente provincial do PP de Pontevedra, Luís López, animou os asistentes a seguir traballando no vindeiro ano, tal e como fixeron, apuntou, neste 2024. Un rianxeiro deberá enfrontarse a un xuízo rápido tras negarse a realizar as probas de alcolemia nun control da Policía Local de Rianxo. Coñecemos máis detalles despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Consellería do Mar propón ás confrarías a posibilidade de pechar os bancos de libre marisqueo ante a perda de interese dos mariscadores. Dende o Depósito de Rianxo considera unha falta de respecto que responsabiliza o propio sector da precaria situación en que se atopan os bancos ante a falta de medidas para a súa rexeneración. A proposta dun peche temporal dos bancos de libre marisqueo formulada pola Xunta das Confrarías xerou disparidade de opinións. Dende o Depósito de Rianxo, con gran dependencia do libre, amósanse moi críticos coa xestión autonómica, que acusa o sector de perda de interese ante as dificultades para extraer recurso no Boído e Cabío, posto que os lombos permanecen pechados. É unha falta de respeto ao sector, dicindo que non é que hai falta de interés, sobre todo estou falando sobre o puerto de Rianxo, porque aquí en Rianxo do libre marisqueo é do que se vive a maioría do ano, sempre estamos esperando que se abran os lombos, ou o Boído ou o Cabío, porque realmente era os meses que máis beneficios se tiña a nivel de personal e a nivel de cofradía. A min que se diga que esa falta de interés sobre os bancos parece unha falta de respeto moi grande. A verdad que estamos moi enfadados ao respecto sobre estas declaracións. O que non vamos a permitir é que tamén se diga que se levan invertidos 57 millóns de euros este 2024 cando non se veu ningún tipo de actividade a hora de facer nada sobre os bancos. O patrón maior rianxeiro responsabiliza a Xunta da baixada da produtividade ou non adoptar medidas para a rexeneración dos bancos. Aplícanse as mesmas un ano tras outro dende hai máis unha década sen resultados. Levamos 10 anos facendo a mesma inversión sobre os bancos de regeneración, estamos vendo que os resultados non son os esperados, o que estamos vendo é que por parte da Xunta si non hai interese a hora de querer recuperar os bancos. Non sabemos cales son os intereses, temos unha idea de cales poden ser, que é o de privatizar un pouco ao sector, estamos moi enfadados ao respecto sobre isto. Terán que empezar a tomar medidas serias sobre o in situ, quer decir, no mar, a hora de ejecutar. Nos pensamos, e volvemos a repetir, que o principal problema é o tema de vertidos, está habendo vertidos. E quero dicir, non o marisco que está salindo sale contaminado, ao contrario, sale en perfecto estado. Está o Intermar para comprobar que o marisco que sale ao mercado está óptimo para o consumo.
O que non pode ser é que se estén botando vertidos os cales matan os desoves. Ese é o problema máis grande que estamos tendo, porque cando hai un agarre de marisco, aos poucos meses, sin chover e sin nada, morre. Por que morre? Eso é o que hai que mirar, non é facer estudios por facer. Ante as dificultades que está a atravesar o sector, o patrón maior de Rianxo bota en falla unha resposta máis contundente por parte do resto de depósitos, posto que o futuro do marisqueo pende dun fío. Máis cousas, a Deputación da Coruña destinará 1 millón de euros anual ata 2027 para financiar os grupos supramunicipais de emerxencias da provincia. Ademais, os 10 parques comarcais de bombeiros, a Coruña conta con 8 bases do GES, sendo a provincia de toda Galicia con maior número de efectivos para a atención de emerxencias e incendios. O custo total de mantemento destas 8 bases, entre as que se atopan as da Ría de Noia e Muros Xallas, ascende a 2,5 millóns de euros anuais, dos que a Deputación achega 1 millón. Cada unha delas conta con 12 traballadores e dan servizo a un total de 39 concellos. Un rianxeiro deberá enfrontarse a un xuízo rápido tras negarse a realizar as probas de alcolemia nun control da Policía Local rianxeira. Os axentes deronlle o alto a este conductor cando circulaba pola rúa Arcos Moldes con visibles mostras de estar baixo os efectos do alcohol. Xa recibiran varias chamadas de veciños alertando da presenza dun vehículo que circulaba polo centro urbano dando bandazos e invadindo o carril contrario e mesmo as beirarrúas. O home duns 50 anos negouse a someterse ao test de alcolemia e desobedeceu tamén outras ordes dos axentes, polo que instruíron dilixencia por delitos contra a seguridade do tráfico. Xa foi citado para un xuízo rápido. Os Reis Magos iniciarán ben cedo o seu percorrido pola Pobra o vindeiro 5 de xaneiro. A partir das 10 da mañá van percorrer todo o municipio en vehículos descubertos. Xa pola tarde desfilarán na cabalgata polo centro urbano. Ás 10:30 da mañá, as súas maxestades de Oriente partirán dende a Tomada a bordo de vehículos descubertos nos que percorrerán todas as parroquias da Pobra. O itinerario poderá seguirse en directo polo Facebook do Concello. Pola mañán percorreremos as parroquias e os distintos lugares do noso municipio en vehículos descapotables. Eles se irán saudando a todo o mundo pois que teña ben sair da súa casa para ver os Reis Magos. A saída farase dende a Tomada ás 10:30 e irá percorrendo distintas zonas. Podemos mencionar algunha: o de Besa, o Campiño, Caíños, Pedriñas, Cruceiro, Roupión, a Granxa. Bueno, todo este percorrido poderase seguir en directo por o Facebook do Concello para que todo o mundo poida saber por onde está pasando as súas majestades e saiban a onde se van a dirixir. Xa pola tarde, Melchor, Gaspar e Baltasar visitarán o centro de día e a residencia da terceira idade, xusto antes de subir nas carrozas para sair en cabalgata polo casco urbano. Pois pola tarde, ás 5:30, vai sair a cabalgata tradicional dende o Polideportivo Municipal da Rúa Venecia. Vai percorrer o Paseo dos Areos ata chegar á Praza Alcalde II Durán, que é onde vai estar instalado o Portal de Belén. Ali vai ter lugar a tradicional ofrenda e a continuación a cabalgata irá pola Rúa Fernández Albor ata a Rotonda da Covecha para despois percorrer a Rúa Díaz de Rábago, Rúa da Paz e Rúa Gaseta ata chegar ao Concello. Unha vez aquí no Concello, as súas majestades van estar recibindo a todos os nenos e nenas que queiran acercarse a falar con eles logo do saúdo dende o balcón da alcaldía. No caso de que a chuvia impida a saída da cabalgata, celebrarase a recepción real no pabillón de Venecia ás 5:30 da tarde. Na casa de Francisco Martínez, en Ribadumia, o Nadal vívese todo o ano. Ele é o autor dun Belén que non deixa de medrar. Este ano incorporoulle novas figuras en movimento e tamén o seu propio sistema solar, co sol, a lúa e as estrelas. Pola súa casa están pasando estes días multitude de veciños e curiosos que queren ver en primeira persoa o traballo deste home. El, entretanto, xa está a maquinar outras melloras que lle quere facer ao nacemento. Di que pro ano que ven quere aumentalo en 5 metros cadrados máis. Visitar a casa de Francisco Martínez non deixa a ninguén indiferente. Este veciño de Ribadumia pode presumir de ter no seu propio fogar un Belén o que non lle falta detalle. O nacemento, ademais, nunca deixa de medrar. Este ano incorporoulle varias novidades, todas elas con movimento propio. É o caso deste completo ceo. E puxen o sol andando, e puxen a estrella polar andando, e a mala luna andando, e cando se mete, eso se apaga todo. E cando sale a luna,
a estrella, pois se poñen as estrellas no ceo, como é normal, de noite. Outra das novidades é este batallón de soldados que desfila por diante do Castelo de Herodes. Metinlle os soldados andando en circulación, antes tiños, pero estaban estáticos. E agora, pois, decidín metelos en circulación. Para chegar ata aquí, Francisco leva traballando todo o ano. Pois eu, primeiramente, como agora, estou sentado nunha mesa e me poño a romper a cabeza sobre un papel. E depois, sobre o papel, borro, fago a lápiz, vou borrando, sacando, poñendo, hasta que o chego máis ou menos a un justo meu que poño. E depois transmito a realidade. E como isto é un traballo de longo percorrido, na súa cabeza xa comezou a maquinar ideas para o ano que ven. A súa intención é facer unha gran ampliación. O ano que ven, pois penso ampliar unha ampliación aproximadamente sobre 5 metros cuadrados máis. O ancho da maqueta que hai, ampliálo, cambiar cousas e todo eso, facer outro muro de suspensión para poder facer unha ampliación, porque non quero que sea plano. O traballo de todo o ano de Francisco vese recompensado polas numerosas visitas que recibe agora neste tempo de Nadal. Ata aquí achéganse veciños e curiosos prácticamente a diario. E ayer veu xente, eran as 8 da tarde. As 8, da tarde, por decir algo, pero era a noite. Veu xente. Entonces, como o domingo eran as 7, o domingo pasada viñeron 13 personas. Eran as 7 da tarde tamén, así que aquí está prácticamente aberto para todo o mundo que queira vir. Así que Francisco aproveita as cámaras de Canal Rías Baixas para facer un convite a todos os nosos espectadores para que se acheguen ata a súa casa. Aquí agarda por vostedes para amosarles con orgullo o seu Belén. Bueno, seguimos con máis cousas, falamos de deporte. Preto de 4.000 atletas lograron completar o trail de Lousame que se celebrou este domingo. Na proba longa impuxéronse Damián González e María Platero, mentres que Rubén Martínez e Nerea Castro proclamáronse gañadores do trail curto. Desafiando as baixas temperaturas, un total de 387 atletas lograron completar o trail de Lousame. Rubén Martínez Mayo gañou por quinta vez a proba curta cun tempo d'1 hora, 4 minutos e 39 segundos, con case 4 minutos de vantaxe sobre o segundo clasificado. Nerea Castro fixo propio na categoría feminina, completando a distancia de 14 km n'1 hora, 21 minutos e 32 segundos. No que respecta ao trail longo, Damián González acabou primeiro cun tempo de 2 horas, 7 minutos e 21 segundos. O máis alto do podio feminino foi para María Platero, que completou a proba nun tempo de 2 horas, 30 minutos e 16 segundos. Alzouse coa vitoria a pesar de sufrir unha caída a 5 km de chegar á meta, que aínda que lle obrigou a baixar o ritmo, non impediu que se alzase co triunfo con máis de 12 minutos de vantaxe sobre a segunda clasificada. Tras repoñer forzas co avituallamento organizado no polideportivo, os atletas recibiron os seus premios na entrega de trofeos de mans de diversos concelleiros da Corporación Municipal e do xerente de Futurane, a empresa local principal patrocinadora do evento. Dende o Concello de Lousame quixeron agradecer a implicación desta e doutras moitas empresas, así como dos máis de 60 voluntarios que colaboran na organización, especialmente Cruz Vermella, Protección Civil e M Sports. E o Real Club Náutico de Portosín organizou a gran festa da vela para poñer o broche de ouro á tempada de regatas 2024. Participaron os barcos da Escola de Vela cun circuito entre boias, mentres que os cruceiro, o RC, realizaron un percorrido costeiro axudados polo nordeste de entre 6 e 7 nós que acompañou durante toda a xornada do domingo. O remate tivo lugar a entrega de premios das últimas regatas organizadas polo club e os asistentes degustaron chocolate con churros. Tras este peche, a tempada de vela en Galicia dará comezo xa o 11 de xaneiro coa 22ª edición da regata Trofeo Presidente. Pois así rematamos. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Mañá é día 31 de decembro, así que aquí en Canal Rías Baixas ás 9:30 teñen unha cita coas novas do ano, un especial informativo no que faremos un repaso polas novas máis destacadas que nos deixa este 2024. Será, como lles digo, mañá, martes 31 de decembro, a partir das 9:30 da noite. Como sempre, graciñas por estaren aí.